Benvidos. Hoxe imos ir de Pontevedra a Burela, da bimilenaria cidade do Lérez á capital cantábrica do Bonito. Empezamos. Pontevedra é un topónimo case transparente. É unha ponte no Lérez que é veterán, é dicir bella, forma feminina feita sobre o común véter. Ambas formas son residuais, pois o latín vulgar prefire os diminutivos vétulus, vétula, antecedentes dos comúns vello, bella, que temos en máis de 200 topónimos. Agrobello, Pontebella, Pontebella, mentres que non chegan a 40 os compostos con vedra, vedro, Saavedra, Muiño Vedro. A importancia das pontes vese ben en máis de 300 topónimos, todos femininos, ca excepción seica de Ponteceso. Nos textos medievais abunda Ponteveteri, pero a partir do século XIII temos xa o feminino Pontevedra. O actual Pontus Veteris non pasa de mal latín. Pontevedra é o mesmo que en Bosnia Mostar e na Bretaña en Bon, a Pontebella. O masculino Pontevedro é nome do país imaxinario da opereta A Viúva Alegre. Eu creo que queda todo ben falado. O Arquivo Documental de Burela é unha estrategia educativa. No noso centro de traballo fixemos un diagnóstico. Ese diagnóstico mostrounos un déficit na expresión escrita dos nosos alumnos. E vimos que ese déficit expresivo non se lle podía achacar aos alumnos, senón que ese déficit era contextual. Unha vez que fixemos o diagnóstico, ideamos un plan para corrixilo, consistente en recoller a documentación escrita que exista en Burela, o reflexo do que é unha lingua escrita en calquera vila. Tenta recoller unha panorámica social completa. Por exemplo, desde os usos da lingua no comercio, nunha imprenta, nun cemiterio ou nunha notaría. Conseguimos compilar unha cantidade moi importante de documentos, moi superior á que esperábamos inicialmente. Todo comezou cando a profesora de lingua galega nos mandou recoller textos escritos en galego. Eu preguntei na casa se había algo que me pudera entregar a min. Foi á casa de meus avós, miña mai, e encontrou uns textos bastante antigos en galego. E buscando na casa de meus avós, pois atopei estes textos. Demos con que podía ser do seu marido, de Don Secundino. Desde Abelaires mirei para o ceo, unha estreliña vin relumbrar. Mamapacita, salga para fora. Mire para o ceo, aquela que tanto alumbra, pa que será? Con que abrimos a porta? Con chave. Uns animaliños de 6 patas, negros e con 2 antenas. Formigas. Ves como sabes? Pontevedra está ligada á exportación dun dito galego castelán. Eu non creo nas meigas, pero a velas hainas. Un sevillano que veu peregrinación a Compostela nunha cadeira de rodas decidiu despois ir velo mar. Chegando a Pontevedra, na costa de Cerponzóns, perdeu o control e tivo un accidente grave. Uns días antes, tráfico puxeralle unha multa noutra costa abaixo por exceso de velocidade. E o xornal El Mundo, que seguía aquela peripecia, escribiu: «Non é para creer en las brujas, pero a verlas hailas». Foi a primeira vez que en castelán se escribiu a verlas hailas. É un caso, polo tanto, de exportación do galego ao castelán. Pero cando falen en galego, dígano ben, a velas hainas, poñendo acento do N, que é o noso.
Ata outra vez. Ba-da-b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 a-da-